O conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña, visitou esta mañá o complexo hospitalario universitario de Ourense, no que a Xunta de Galicia vén de completar a instalación do equipo PET, co que contará a nova área de medicina nuclear do hospital. Tener este equipo aquí es un equipo fantástico, está a la altura de la mayor tecnología posible en el campo del PET-TAC. Tiene una resolución, una capacidad de detectar lesiones del orden de 1,6 milímetros, o sea que todo lo que supere 1,6 milímetros es capaz de detectarlo. Al ser un equipo tan sensible, la parte del PET, se utiliza sobre todo para patología oncológica, o sea, para todo tipo de tumores. Lo más importante que es, por un lado, una vez que se descubre un tumor a un paciente, por otras pruebas convencionales, como puede ser resonancia o un TAC convencional, nos piden el PET-TAC ¿para qué? Para intentar estadiar, o sea, para decir qué grado de extensión tiene ese tumor, si está localizado en el pulmón, si además del pulmón tiene afectación ganglionar en los ganglios, o si tiene lesiones metastásicas o no las tiene. Esto cambia totalmente el tratamiento de inicio del paciente, o sea que es muy... Tamén se emprega para ver a evolución deses tumores e ver como funcionan os tratamentos e poder cambialos de ser preciso. Esta obra finalizou xa os espazos do PET e continuará en 2024 coa área na que se instalarán as dúas gammacámaras adquiridas tamén pola Xunta este ano e que están instaladas de xeito provisional na planta baixa do edificio Santa María Nai. Aquí temos que destacar esa aposta que xa fixemos cos Da Vinci, xa fixemos con outra tecnoloxía para que todos os cidadáns, neste caso da provincia de Ourense, teñan accesible estas tecnoloxías e non teñan que desplazarse. Isto máis é unha boa noticia para os cidadáns de Vigo e Pontevedra, porque ese espacio que ocupaban os pacientes de Ourense vai quedar liberado para ser máis áxiles tamén coas probas dali, co cal, bueno, é unha doble noticia, non? A demanda de probas de PET, como decía o Dr. Guitián tamén, está aumentando en Galicia de forma considerable. En promedio está aumentando un 7%, non? Con eses usos de oncoloxía que el tamén explicou. Polo tanto, a Xunta completou os fondos europeos Next Generation que permitiron adquirir o PET por 1,5 millón de euros e as dúas gammacámaras por 1,4 millóns, coa execución dunha obra que ascende ata os 2,8 millóns de euros. Así, unha vez rematadas as obras e a instalación destes equipos, a Xunta terá investido 5,7 millóns de euros neste novo servizo de medicina nuclear.